Grabando. Grabando. Bos días, chamo Muxía e hoxe vou falar de Enigma de Caronte. Este libro foi publicado por Carlos Vilasesto na editorial Galaxia no ano 2016. Un inquietante forasteiro quizáis pode ser o asasino de Marcos. Pero que faz coas gafas que se te ven no vídeo? Sen elas non vexo nada. A misteriosa identidade deste home non é o único segredo que se agocha, e a morte de Marcos non é o único crime. Encantoume seguir as pistas e intentar averiguar ao que levaban. A mí tamén. Que pesadelo. Gustoume moito tamén a precisión da descripción dos lugares, e por iso vos recomendo este libro. E non vos podedes imaginar o ben que os pasamos grabando estas tomas.